Despois de máis de 2 anos de obras, a reforma do Pazo do Martelo xa é unha realidade. Onte pola noite tiña lugar a súa inauguración oficial, coa presenza de numerosas autoridades, entre as que se atopaba tamén a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas. Na súa intervención destacou o resultado da actuación, que ascendeu a preto de 1,5 millón de euros, financiada en parte con cargo ao programa de impulso á rehabilitación de edificios públicos. Contades dende hoxe xa non só cun monumento de primeira orde restaurado, senón tamén cun espazo moi confortable, polivalente, accesible, en esa liña en a que estamos a traballar dende o Goberno apostando por devolver este tipo de espazos á cidadanía, non? Por colocar sempre a veciñanza no centro das políticas da man do plan de recuperación, coa idea de non deixar a ningún concello galego fora, a ningún, por moi pequeno que sea este concello. Especialmente contento mostrábase tamén o alcalde Julián Bustelo, que tivo palabras de agradecemento para todas as persoas que contribuíron activamente no proxecto de rehabilitación, entre elas a directora das obras, Sandra González. Hoxe é un día de celebración, efectivamente, mas tamén é un día de agradecemento. Teño que agradecerlle e felicitar a Sandra polo seu traballo levado a cabo durante todos estes meses, así como aos traballadores e traballadoras da empresa Sergonsa que tamén nos acompaña. En todos e en todas elas recaeu a encomenda de materializar o proxecto de rehabilitación do Pazo e fixérono a contrarreloxo e buscando tamén xerar os menos perxuízos posibles para a veciñanza da contorna. Quero tamén agradecerlle o esforzo ás traballadoras dos departamentos de Secretaría e Intervención, as cales se enfrontaron coa firmeza habitual ao reto de xestionar un procedimento pouco habitual para un municipio como o noso. O Concello traballa xa na súa apertura ao público, algo que agarda poder realizar a maior brevidade de tempo posible. O Pazo, un edificio histórico declarado ben de interese cultural no ano 1973, albergará, como xa facía anteriormente, a Biblioteca Municipal.